Os representantes políticos e do sector do mar acordaron durante a xuntanza reclamar que o xeito deixe de estar suxeito ao sistema de cotas polo seu carácter artesanal, así como que a xunta asuma as competencias na xestión das augas interiores das rías. Reclamar que o xeito deixe de estar suxeito a este sistema de cotas que non debería funcionar para a pesca artesanal e, polo tanto, suprimir o xeito dese sistema de cotas que cada ano ameaza a sobrevivencia da pesca artesanal, neste caso da arte do xeito. Outra das conclusións é que entendemos que debería ser a Xunta de Galiza quen asumise a competencia plena sobre as augas interiores, nomeadamente as rías de Galicia, e que, polo tanto, xestionase ela directamente o que sexa o sistema, de que non teñamos que agardar nin ordes de Madrid, nin ordes de Bruselas para poder pescar no que é as nosas augas interiores e as nosas rías. Solicitarán, ademais, como xa propuxo a conselleira do Mar, que se adiante parte da cota do último trimestre do ano para poder así reabrir a pescaría ao longo deste mes, un dos máis rendibles ante o aumento da demanda de sardiña. Para salvar esta campaña, porque é un momento tremendamente delicado para os xeiteiros, os cupos que están a conta do último trimestre do ano, que se adianten para poder enlazar xa con esta campaña e realizar cando é o tempo. O tempo é este, o verán, é o momento do consumo, o momento onde a materia prima ten que entrar tamén polo tamaño nas conserveiras. Mañá mesmo reuniránse na Xunta con todos os grupos para trasladarlle estas demandas. O BNG propoñerá tamén que se habilite unha liña de axudas para garantir as rendas aos traballadores do xeito e do racún, mentres dura o peche da pescaría, naqueles casos que non teñan outra alternativa de pesca.